Correron cara ao estadio de fútbol ver o boquete, que estaba moi preto do hospital. Era moi grande, cunha pista de atletismo ao redor. Tiña tantas portas que non sabía por cal tiñan que entrar. Buscaron un garda de seguridade, que lles deu as instrucións para chegar ao campo. Subiron unhas escaleiras que os levaron ata as gradas. Sentiron un pouco de vértigo polas alturas, pero tamén moi emocionados de estar naquele estadio. Pero agora tiñan un traballo moi urxente que facer, así que baixaron ata a pista de atletismo e, sen perder o tempo, cruzaron ata o céspede. Alí estaban algúns xogadores do Compostela, adestrando. Dirixíronse a eles para preguntarlles se querían xogar un partido contra a súa familia. Os futbolistas aceptaron inmediatamente. Para coller a pista, un gol tedes que marcar e un salto tedes que dar para a rede da portería alcanzar, contestou un deles, chamado Luís. Era moi forte, alto, co pelo castaño moi curto. O equipo familiar púxose a facer que cemento antes de xogar. Soou o chifre, dando inicio ao partido. 4 futbolistas do Compostela contra 4 deportistas da familia. Cando empezou o partido, un dos xogadores da Compostela chamado Xavier colleu o balón e acercouno o máis posible á portería rival para facilitarlle aos seus compañeiros. Pero Chloe conseguiu quitarllo e pasoullo a súa nai que estaba a uns 3 metros da portería. Xusto cando ela ia meter gol, o porteiro, que por certo era moi bo, parouno cun só toque do xeonllo, pero tan forte que a bola case sae do campo. O pai conseguiu robar o balón e correu con ela ata a portería, pero esbalou. O árbitro parou o partido para ver se estaba ben. Cando confirmaron que así era, o partido continuou. Enia fixo unha gran xogada. Foi correndo esquivando a todos os xogadores e deu a patada máis forte que tiña dado nunca e meteu un gol. Gol de Enia! Berrou o árbitro. Todos moi contentos acercáronse a él e entregoulles a seguinte pista. Decía así: se a seguinte pista queredes atopar, ao zoo teredes que chegar. En canto o árbitro berrou o gol, Enia fixo o que dixera o futbolista e atopou a seguinte pista: se ao voso curmán queredes atopar, ao cura debedes consultar. A igresa! Berraron todos. Resulta que cando chegaron á igresa estaba pechada, aínda que dende fora víase ao cura. No chan atoparon un papeliño que dicía: se na igresa queredes entrar, a chave debedes atopar. Puxéronse a buscar e non atoparon a chave. Pero nese momento o pai pensou neses puntos suspensivos. Eran moi sospeitosos, así que mirou por detrás e viu que poñía ao final. Avisou aos demais e leu: para iso debedes volver ao punto de partida. Os pais pensaban que era na casa, cando as súas fillas foron a avisarlles, pero elas sabían que o punto de partida era o parque, así que foron investigar. Chloe ía moito máis apurada que os demais e miraba cara atrás para ver se elas lle seguían o ritmo ata que, pasado un momento, comprobou que xa ninguén a seguía. Comezou a ter medo, pero non podía botarse atrás. Cando chegou ao parque percibiu que ali había algo moi extraño, porque o ceo era de moitas cores e a chave estaba voando por encima do tobogán. Pensou que sería un holograma, pero deuse de conta de que era moi real, porque os seus pais estaban agochados detrás dunha árbore, atados e amordazados. Cando os desatou, dixéronlle que collese a chave antes de que a fantasma volvese. Que fantasma? Preguntou. Esa de alá, dixeron todos á vez e sinalaron cara aos edificios que había preto de alí. Chloe subiu ao tobogán e intentou coller a chave, pero non podía porque estaba moi alta. Tamén o tentaron o seu pai e a súa nai, pero ninguno chegaba. E tampouco sabían que podían facer, ata que Chloe tuvo unha idea. Papá, vou subirme aos teus ombros para poder coller a chave, dixo Chloe. Cando a colleu, tiñan que ir aos edificios onde a fantasma estaba vixiando, e toda a familia estaba moi asustada. Botaron a correr e lograron saír da cidade, perseguidos moi de cerca pola fantasma. Cando chegaron ao parque, poderon comprobar que, por fin, o perderan de vista, e toda a familia, collidas das mans, foron cara á igrexa. Ao chegar, alí viron que os dous nenos estaban atados a un banco e só había unha forma de salvalos. Había que descifrar un código de números moi difícil. Enia e Chloe, que eran moi intelixentes,
Souberon facelo moi rápido. Nese momento todos se abrazaron cheos de felicidade. Pero non había tempo que perder porque ese día se celebraba o torneo de axedrez. Xa estaban avisando por megafonía que só faltaban 5 minutos para que se presentase a última parella. Ese aviso é para nós, veraron as irmás e empezaron a correr máis rápido. No momento de sentarse diante do taboleiro estaban moi nerviosas e cansadas. Tiñan a cara vermella como un tomate e caílles o suor pola frente. Decidiron tranquilizarse para poder concentrarse só no torneo. A partir dese momento, todo canto había ao seu redor desapareceu das súas mentes. Alí só había espazo para a competición. As eliminatorias foron sucedéndose e as nosas protagonistas ían eliminando aos contrincantes. E pasou o que ninguén esperaba. As dúas irmáns tiveron que disputar a partida final, aquela que lle daría a unha delas a medalla de ouro e a outra a de prata. A expectación entre o público era maiúscula, entre a súa familia e amigos moito máis. «Que ben o fixeron as nosas nenas!», comentou a nai chea de ledicia. «Claro que sí, pero agora unha vai gañar e a outra vai perder», contestou Brandan con certo desánimo. «Isto nunca poderá ser unha derrota, porque as dúas levarán medalla», replicou o pai, que non estaba de acordo con Brandan. A partida xogouse no medio dun silencio absoluto. Só se escoitaba o chocar das pezas contra o taboleiro. Xa desapareceran todas as pezas e quedaron só un rei contra outro. «Empate! Empate!», berraron as dúas irmáns ao unísono. Ante aquela situación, reuníronse os membros do xurado e decidiron concederlles o título compartido de campeonas locais de xadrez a Enia e a Chloe. Que contentas se puxeron. Elas competiron ata o final sin pensar en nada máis, pero agora dábanse conta de que era o mellor resultado que poideran desexar.